Os veciños de Palmeira non están satisfeitos coa solución e queren deixar claro que a súa demanda é un médico a xornada completa e non por horas. Queremos deixar claro que a demanda do pobo de Palmeira é dun médico ou médica a xornada completa, no que exerza a consulta, non que exerza a consulta por horas. Xa sexan dúas, tres ou tres e media. Ou no peor dos casos, que non se presente por motivos de urxencias que tiña que atender a súa praza que desempeña como facultativo ou facultativa. Critican que a incorporación dun profesional ao Centro de Saúde Palmeirán teña que ser a costa de deixar sen servizo outra consulta, co consecuente agravamento das listas de espera e da calidade asistencial. E agora, co facultativo ou facultativa, ten que abandonar o seu posto de traballo para dar consulta a Palmeira, deixando o servicio do seu centro de saúde que non haxa. Tras pedir información, podemos confirmar e afirmar que a lista de espera continúa e continuarán, crecendo de cara ao inverno debido ao número de población envellecida de Palmeira. A veciñanza de Palmeira reivindica o médico a xornada completa. Pois non estamos conformes que o médico ou médica que nos deriven o noso centro sea a costa de deixar a súa consulta sin servicio. Así as cousas acusan ao goberno ribeirense de mentir aos veciños e manipular a opinión pública. Confirmar que o noso rexidor mínteunos e manipula a información que se lle dá ao pobo.